A lonxa de Ribeira foi escenario esta mañá da primeira xornada do programa Lab Mar, unha iniciativa conxunta entre Fundamar, Amicos e a Federación Nacional de Confrarías de Pescadores. Trátase xa da segunda fase desta iniciativa enfocada na prevención da contaminación e a valorización dos residuos mariños. Lab Mar 2 é continuidade do Lab Mar que empezamos o ano pasado e que continúa. E ten tres principios. O primeiro é a concienciación sobre a importancia do coidado do mar e de que del depende o noso futuro. A segundo é poñer o granciño de area en reducir as basuras mariñas, sobre todo os plásticos mariños. E a terceira é darlle unha volta e intentar facer cousas con esa basura mariña, darlle unha segunda vida. Na xornada inaugural participaron uns 70 escolares de infantil e primaria do Ceipo Grupo, que tiveron ocasión de achegarse a través de distintos xogos de educación ambiental a materias como a clasificación dos residuos, a circulación oceánica dos lixos mariños ou a arte con reciclaxe. Iso é esencial, transmitirlle a esta xente xoven, rapaces que temos 4, 5, 6 anos, a importancia de continuar con esa actividade. Temos que transmitirlle o legado que a su vez nos transmiteron nosos pais, os nosos avós, e hai unha serie de conceptos, xa que estamos na semana dos océanos, dos mares, como son a importancia de a economía circular, de darlle unha segunda vida a moitos produtos, reciclar. É unha auténtica maravilla poder traer aos escolares ás cofradías, acercalos ao sector pesqueiro e poñer neles as esperanzas de que o sector teña relevo xeracional. Lab Mar 2 é moi importante para nós porque realmente con estes proxectos facemos efectiva ese mantra, digamos, de que os pescadores, as pescadoras, as mariscadores e mariscadoras non son parte dun problema, sino unha parte moi importante da solución ao problema das basuras marinas. Esta segunda edición da continuidade do proxecto xa desenvolvido en Galicia e Andalucía, incorporando este ano a Comunidade Valenciana e Asturias, co obxectivo de ampliar o seu impacto territorial e reforzar o traballo colaborativo entre entidades sociais, comunidade escolar, sector pesqueiro e tecido socioeconómico.